Son apenas 300 metros de estrada que levaban anos agardando por unha intervención que por fin será realidade. A Deputación de Pontevedra mellorará a seguridade viaria nesta estrada que une San Salvador co acceso á autovía do Salnés grazas a un convenio co Concello de Meis. Vaise crear unha senda peonil para mellorar a seguridade dos veciños da zona que levan anos convivindo cunha estrada tan perigosa como estreita. Non hai nada máis que ver esta estrada para ver que non é unha estrada que cumpra cos parámetros que son exixibles no século XXI, que é promover que a xente poida ocupar o espacio, que teñan a prioridade as persoas por riba dos vehículos. Ademais do itinerario peonil por unha das marxes, o proxecto contempla o reasfaltado da vía, melloras nas canalizacións e pluviais e o soterramento de todo o cableado. En total, a actuación supera os 240.000 euros, dos que a Deputación financiará o 80% e o Concello o 20% restante. A presidenta provincial pon a actuación como un exemplo a seguir. Hai que modificar as estradas provinciais para crear espacios peonís, neste caso unha senda de 2,5 metros, polo tanto vai a ser un espacio moi importante onde vai a poder transitar a xente con toda a seguridade. As melloras nesta estrada serán posibles grazas á cesión de máis de 400 metros cadrados de terreo por parte dos veciños, un proxecto que levaba tempo enquistado e que tanto Carmela Silva como a alcaldesa meisina consideran unha herdanza envelenada dos seus predecesores. Esa herencia envelenada veu a demostrar nin que quen estuvo antes presidindo a Diputación tiña interés de facer a obra, nin quen presidía ou gobernaba o Concello de Meis a teña, porque efectivamente non era tan complicado, máis ben era fácil, era doado conseguir os terreos. Entón, bueno, pois agora hemos feito o que nos chamamos a subida de arcos, que nos esta zada lle chamamos así, vamos a haber feito realidade pois esa demanda tan importante, como é obvio e xa quedou perfectamente explicado, que a seguridade, sobre todo para os peóns en esta zona, é moi complicado. A alcaldesa agarda que unha vez estea en marcha esta actuación, a Xunta tome medidas tamén no treito da súa titularidade, mellorando a seguridade viaria dende a rotonda da autovía do Salnés en dirección ao núcleo do Mosteiro.